Non é un guión dun filme de Ken Loach, por moito que a historia tivese lugar no Reino Unido e os seus protagonistas, operarios envoltos nun inferno de engano e sobreexplotación. Todo comezou en xaneiro deste ano, cando a empresa Sistemas de Ingeniería Global, con sede en Vigo, reclutou 30 desempregados en Vigo, Cangas e Moraña. Prometían un traballo ben remunerado na instalación dun parque de enerxía solar perto de Londres, subcontratados pola multinacional española Isolux. O único que atoparon, porén, foron xornadas intermináveis de ata 16 horas e un caos de aloxamento, hixiene, seguridade laboral e mesmo fame, unha situación agravada polo frío e os temporais. Chovendo a agua hasta a cintura, sin botas de agua, sin traxes de agua, sin cascos, sin cursos de formación. Sin dietas, cartas para dietas, sabendo que, sabiendo ahora que a situación económica da maioría da xente non era boa, que non tiña cartos para comer un bocadillo. Era las 9 de la noche, seguías trabajando. Era las 5 de la mañana, seguías trabajando. Hemos sufrido vendavales, rachas de viento que levantaban las placas solares, la lama llegaba hasta las rodillas, se enterraba una máquina y iba otra a buscarla, se enterraba esa máquina y iba otra a buscarla, se enterraban las tres máquinas, había que esperar al día siguiente para intentarla sacar. A xente chegaba a Reino Unido e atopábase que era recollida no aeroporto e directamente coa roupa de vestir e as súas maletas era desplazada directamente aos seus centros de traballo. Dábanse situacións de xornadas excesivas, incluso algunas por riba das 24 horas, sin tempos de descanso prácticamente para seguir a traballar. Aparte de esas condiciones laborales, pues bueno, la higiene, muchísimo que desear. La comida, escasa. Las dietas, cuando aparecían, y en la cantidad en la que aparecían. 8 libras que se daba para el desayuno y para la cena, cuando un paquete de tabaco cuesta 9. Haceros una idea. Dábanse situacións de camas quentes, xente que se levantaba da cama e unha vez esa cama libre viña xente do traballo e usaba esa mesma cama. Logo, alojamientos como el que yo estuve, que era un hipódromo, nosotros teníamos unas duchas y 4 camas en una habitación. No había nevera, no había cocina, lo cual los alimentos a los que nosotros podíamos ir a comprar al supermercado pues era fiambre y pan bimbo. Y con eso te estuviste alimentando, pues un mes y pico que estuvimos en esa condición, la gente que estuvo en el hipódromo. Nas casas, a mellor non había cartas para esas casas, xa cambiabas de casa para outra, cando non che viña o caseiro e dixe, che, non pagades tal, xa querer te botar e intentar convencelo que aguantar hasta o día seguinte para non dormir na furgoneta esa noite. Despois dun vendaval que levou abaixo un dos 4 parques solares, a situación laboral agrávase mediante impagos de Isolux a subcontrata. Neste ponto, a empresa presiona os traballadores para organizar en unha protesta pública. A empresa nos comunica que non está cobrando o dinero de Isolux e nos utiliza a nosotros mismos para que luchemos en su defensa. Comprar unas sábanas, unas cadenas, unos candados, pintar las sábanas, hacer el paripé. A presión e precariedade acrecéntanse co colectivo galego e cobran tintes dramáticos no caso dos empregados rumanos. Bueno, nos temos tido 7, 8, 12 rumanos dormindo no salón da casa. Esta xente, se non nos daban 8 libras de dieta diaria, esta xente lle daban 4. O sea, se nos con 8 non comíamos, que comían eles con 4? Despois de 3 meses, Isolux expulsa a SI Global e os traballadores teñen que retornar a Galiza sen veren remunerado a maior parte do tempo traballado. A volta, os empresarios non dan sinais de vida e a situación legal da sociedade é a de concurso de acreedores. Esta xente ven dali e a empresa non atopamos. Está en García Barbón, vamos, toca, petamos na porta, a porta non se abre, non podemos contactar telefónicamente con eles, sin embargo, visitamos Inspección de Traballo e misteriosamente en 2 horas ponse en contacto a empresa con nós e nos mandan outra vez a ese enderezo e miramos que a porta que está marcada con nome non hai ninguén, é xusto a de enfrente, que non ten ningún distintivo a que se abre e nos recibe. En este momento non temos un interlocutor válido, está totalmente descapitalizada. Dentro dos bens que aportan cando entra o concurso, o único que aporta como bens a empresa é un coche.
a grave situación vivida por estes emigrados evidencia máis unha vez o carácter depredador de multinacionais como Isolux, que se apresentan como grandes dinamizadoras da economía e do emprego, cando en realidade empregan man de obra barata subcontratada en condicións propias do século XIX. Tamén destas últimas, dirixidas por capitalistas en escrúpulos que buscan o beneficio a calquera custe para a mínima de cambio deixaren tirados os traballadores. E, en último caso, deixa tamén en evidencia as institucións que continúan a perpetuar este sistema de economía de rapiña, criminal, subvencionando e legislando en favor de quen únicamente merecería rexeitamento social e penal. Pues está hablando unha persona que en 3 meses perdía 17 kilos de peso. Como yo, mis compañeros, todos mis compañeros, los subcontratados, los rumanos, las personas que hemos trabajado para esta empresa, mermamos en peso una cantidad brutal. La alimentación era como era. A ver, una hamburguesa con patatas fritas y trabajar 12, 16 horas, imaginaros. Dase o caso de que varios dos empresarios denunciados son profesores da Universidade de Vigo e un deles docente durante moito tempo da Escola de Negocios das Caixas Galegas. Os propietarios desta empresa son José Carlos Álvarez Fernández, que é un antigo catedrático da Universidade de Vigo e tamén director xeral da Escola de Negocios de Caixanova, non? Durante os anos 1982 hasta o ano 2000. Asimesmo, tamén forma parte desta empresa o mestre Alfonso Caneiro, que fora mestre da universidade, tamén Ingeniería Técnica da Universidade, da tamén pertencente á Universidade de Vigo. Pois dentro do que é o organigrama da empresa, tamén aparece outro señor que se chama Vicente Alonso, o cal desempeña as súas funcións, ten un cargo dentro do que é os bombeiros de Vigo. O maior represor e opresor desta xente, os que os amenazaba e un pouco que levaba a voz cantante para que esta situación se dera, non? Non pode quedar máis clara, por tanto, a relación entre o funcionamento do sistema e a sobreexplotación da clase traballadora. Esta é a realidade da emigración galega e que ningún goberno pode ocultar. A día de hoxe seguimos recabando documentación e probas para poder presentar isto á Fiscalía e, no seu caso, pues, bueno, tome as medidas oportunas para que este tipo de delincuentes, ao fin e ao cabo, ¿no? Delincuentes de guante blanco, pues, bueno, se podan tomar as medidas pertinentes contra eles para que estas situaciones non se volvan dar, ¿no?